Bueno, pois bo día a todas e a todos. Eu son a directora da Oficina para a Igualdade de Xénero da Universidade da Coruña. Primeiramente quero dar a benvida a todas as persoas presentes nesta segunda xornada interuniversitaria galega sobre sumisión química e violencias sexuais. Moitas grazas por acompañarnos nesta mañá do día de hoxe, xoves 18 de abril, para falar dun tema que nos ocupa e nos preocupa nas universidades. As cifras de agresións sexuais con sospeita de sumisión química son certamente alarmantes e van en aumento segundo os datos que se teñen recabado. De feito, nas últimas décadas, como ben sabedes, este fenómeno foi tomando unha grande relevancia social non só polo aumento das cifras, senón tamén polas novas modalidades de violencias sexuais que teñen acontecido. Como ben sabedes tamén, seguramente todos os que nos estades acompañando, as vítimas destas violencias son maioritariamente mulleres novas. Por iso, creemos que é moi importante, que é necesario informar de forma clara, de forma veraz, a poboación máis nova, polo tanto, o noso público obxectivo como universidades, para que saiban en que consiste este fenómeno, que sustancias poden estar implicadas, os síntomas, como detectalo, e, sobre todo, tamén como actuar en casos de ser coñecedoras ou vítimas dun delito desta índole. Neste sentido, o traballo de visibilización, de sensibilización e de formación dende as universidades nos parece fundamental, sobre todo para recoñecernos como universidades como un espazo seguro cara a esas vítimas, dende o que loitar contra as diferentes formas de violencia machista, incluídas as violencias sexuais. Antes deste encontro, como podedes atisbar polo título, quenes non nos estivechedes connosco o ano pasado, houbo tamén outra xornada interuniversitaria, fai máis ou menos un ano, en marzo de 2023, onde a UDC, a USC, a Universidade de Vigo, decidimos sumar esforzos para, como dicía, ocuparnos deste tema que pensamos que é de grande interese para a comunidade universitaria. A idea do encontro, como podedes imaginar vendo o programa, é abordar distintas perspectivas dun fenómeno complexo e grave, onde imos escoitar as voces de distintos profesionais do mundo médico forense, da psicoloxía, do mundo xurídico, do asociacionismo, para ter unha visión o máis integral, o máis ampla posible, dun fenómeno, como dicía, moi complexo. Eu simplemente, antes de dar paso ás miñas compañeiras de Santiago e da Universidade de Vigo, que tamén dirán unhas palabras de benvida agora antes de comezar a escoitar as relatoras que nos acompañarán durante esta mañán, simplemente, de novo, dar as grazas ás compañeiras das outras universidades. Creemos que é moi importante traballar en rede, como vimos facendo tanto nestes temas como noutros moitos, as tres universidades galegas. Dar, por suposto, tamén as grazas á miña compañeira subdirectora da oficina, María José Abad, que está controlando todo a cuestión técnica do encontro para que salga todo ás mil maravillas. Por suposto, as relatoras e as persoas relatoras que van participar pola súa disponibilidade, por acompañarnos hoxe aquí, e a todas as persoas asistentes. E, sen máis, agora vai intervir a directora da Unidade de Igualdade da Universidade de Santiago de Compostela. Bueno, pois moi bo día. Eu, como dixo Ana, son a coordinadora da Oficina de Igualdade de Xénero da Universidade de Santiago de Compostela, son Marta Pérez Pereiro, e, bueno, creo que Ana explicou moi ben o obxectivo e o sentido desta segunda xornada, que ten que ver, por un lado, coa idea de colaborarmos entre as tres universidades para facer un programa conxunto de prevención, que nos parece o elemento no que nós podemos contribuir de forma máis forte, e, en segundo lugar, xa que unha segunda xornada de actualización de contidos xa volcados na xornada anterior do ano pasado, sobre todo porque, ademais de ser un fenómeno complexo, como xa dixo Ana, é un fenómeno
que observamos que está en completa mutación constante. Non só pola administración de tipos de sustancias distintas que poden ir aparecendo, sino porque as formas tamén cambian, tamén polas distintas formas de sociabilidade, non? Dentro do Pacto de Estado contra a violencia de xénero, que é o que financia esta actividade, hai unha medida particular que fala, por exemplo, das violencias en cita, ¿no? que se producen pues, cando dúas persoas quedan a través normalmente dunha aplicación. ¿No? Entón, bueno, hai que atender a diversas circunstancias que van cambiando e que nós temos que ter a axilidade de detectar e prever. ¿No? Desde o noso ámbito e tendo en conta que as mulleres novas son as víctimas maioritarias destas violencias, pois as nosas alumnas deben estar informadas de todo, non só do que pode suceder, non? Sino de como deben actuar fronte a unha destas violencias. E tamén apuntou moi ben Ana, non só sendo vítimas, sino coñecedoras, non? Que ás veces un dos principais problemas que detectamos é a falta de coñecemento sobre a posibilidade, por exemplo, de denunciar si te encontras nunha situación como esta, non? E despois tamén como facelo, non? A donde debes dirixirte, como te van a atender e que nas propias universidades tamén nos configuremos como espazos seguros para que cando alguén da nosa comunidade coñeza ou sufrira un caso sospeitoso de ser unha violencia por sumisión química, acuda tamén a nós e podamos informar de como proceder. Nada, eu simplemente pecho agradecendo o traballo das compañeiras, tanto da Coruña como de Vigo, e insistindo na idea do traballo en rede, que é fundamental para poder conseguir facer eventos tan necesarios como este. Deixo xa a palabra á compañeira de Vigo, Águeda. Bueno, grazas, Marta. Bueno, eu son Águeda Gómez, tamén directora da Unidade de Igualdade da Universidade de Vigo. Quixera tamén reiterar como as miñas compañeiras pois que este evento resulta, no, da colaboración estreita e cada vez máis frecuente entre as universidades galegas para, bueno, ofertar unha formación que creemos que pode ser de intereses para o noso público, que é o alumnado das universidades, no? Sobre todo eso, para a prevención nun contexto actual onde cada vez hai máis casos, no, de violencia sexual, ou polo menos así o recollen as administracións, pese a que as expertas e os expertos solen indicar que únicamente se denuncia un de cada 10 casos, non? E dentro deses casos de violencias sexuais, moitas ou unha parte delas pois están atravesadas o contexto de sumisión química, pola situación de sumisión química, con todo o que conleva, sobre todo, despois a hora de, cando queren denunciar, que é o que comentaba ahora Marta, pois ás veces esa situación fai que teñan un relato, pois como, claro, non moi coherente, porque hai lagoas na memoria, hai sentimentos de culpa cos que teñen que lidiar, e ás veces tamén as propias administracións de xustiza pois dubidan da consistencia dos relatos e todo eso. Entón, realmente hai unha problemática complexa en torno a este fenómeno e creemos, bueno, que esta xornada, sea na segunda edición, e con estas expertas, algún deles e expertos, como Francisco José Amburo, que repiten, creemos que pode dar máis luz, non, sobre estas situacións de algún xeito que sirvan para prevenir. Entonces, nada, dar os parabéns agradecer sobre todo ao Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero, neste caso a través da Xunta de Galiza, polo apoio financiero que permite que podamos organizar unhas xornadas como estas.
agradecer ás expertas, a Maya Díez, Francisco José Aramburu, Ana Cobo, Andrea García, por estar aquí para falar en profundidade deste fenómeno dende as súas administracións, entidades, organizacións e tamén darlle a benvida a todas as persoas que están conectadas para asistir a esta sesión. Sin máis, pois xa dou paso ás expertas. Bueno, a María José tamén un agradecemento moi forte porque ela quen estuvo levando máis o peso desta organización. Xa lle paso a voz a María José para que presente ou a Ana, non? Que presente a primeira ponente.